Canta claro que che dixo. Dixo que me fendía la cona en 100.000 pedazos. Hai que hablar claro. Bueno, benvidos a Canlo dunha vez de novo. Estamos aquí outra vez. E hoxe queremos falar sobre todo do que todo isto. É dicir, como chegamos ao baixo, como foi a búsqueda, como foi o contrato, pelearse cos propietarios. Entonces, bueno, a búsqueda quizás Isma experimentou un poquinho máis porque foi el que nos buscou. Sí, eu un mes de búsqueda, un mes e medio máis ou menos. Sí. Fomos ver uns cuantos baixos, fomos ver sobre, creo que foron 4 ou 5 baixos. Sí. A verdade é que búsquedas en 1000 anuncios, Idealista, inmobiliarias da zona, vamos, todo eso non serviu para nada. Porque, bueno, xusto un día íbamos a quedar aquí para ver un baixo cerquiña deste que temos aquí. Pasei por diante deste portalón gigante e vin por fora que se alquilaba. Dixen, hostia, voulle chamar a ver que pasa aquí. Chamo yo un número que aparecía aí, un móvil. Collemos unha persona, unha muller, debía ter alrededor de 150 anos, máis ou menos. Mais ou menos non máis. Non sei nin como colleu o teléfono móvil porque, vamos, en fin, que chegamos a quedar con eles, enseñaronnos o baixo, hombre, era un pouco máis pequeno do que tiñamos pensado ao principio, Sí. porque tiñamos pensado alrededor de 120, 140 metros. Hombre, a distribución está ben porque é diáfano, pero ali atrás, non sei se ve, creo que non. Fai Pero, moito... bueno, fai así un pouco de cuña, un pouquiño complicado, pero bueno, adaptámonos bastante ben. Despois dun mes e medio de búsqueda, pasándolle baixos a Bruno que non, que era moi caro, que non sei que non sei cuánto, que non tiña vado, que tal, porque esa é outra cousa moi importante tamén, o tema do vado. Sí. Porque outros baixos que tiñamos visto, acórdome dun de 250 metros, Sí. por 200 euros ao mes, que eso era baratísimo. Era unha pasada. Que tiña dúas entradas, Sí. parecía unha nave, o que pasa que quedaba no centro de Ferrol, había que ter polo menos un vado. E ainda así a calle que, bueno, a rúa que tiña era moi estreita. Sí, para a plataforma, para manejar, era un... Sobre todo entrar coa plataforma é o máis complicado, porque claro, tens que ter moito espacio de maniobrabilidade, tens que ter unha calle ancha, porque moitas veces ainda que teñas vado non chega para maniobrar. Exactamente. Bueno, finalmente, pois, atopamos este, non lle fai falta vado, No. porque xa dá unha calle amplísima xusto diante, e creo que eso foi o que ao final nos decidiu por este baixo, que non polo tamaño, pero sí por eso. Sobre todo eu penso que hai que remarcar a idea de que non quedarse nunca coa primeira idea. É dicir, moitas veces vimos baixos incluso de 350, 400 euros que non eran tan bons como este. É dicir, buscar moito, non desesperar moito na búsqueda, porque senón baste quedar co primeiro e despois daraste conta de que non é o adecuado ou bueno, hai opcións mellores. Si, esperar é unha boa idea. Sí. Eu tiña un pouquiño de prisa porque tiña que meter un coche no baixo e tal, pero bueno, ao final foi mellor ter Sí, espera. unha parte mala que me estuvera dicindo, este é moi caro, este non ten vado, este para maniobrar, este falta a luz, este non ten porta, bueno, Sí. E bueno, unha vez encontras, claro, ahora encontras os problemas legales, podemos dicir, Sí, os trámites burocráticos, que son contratos, suministros, etcétera, etcétera. O tema do contrato é un tema moi peculiar, porque os alquileres dos baixos normalmente póñense como a locales comerciales. Que nos leva a eso? Ten que pagar IVA, ten que ter unha consideración un pouquiño máis que digamos que un baixo normal e corriente, que é para o que queremos nós, para unha cousa, ou sea, para unha actividade privada, para algo que facemos nós en calquer galpón. Cal é o problema? Moitas agencias, ou moitos inmobiliarias, ou moitos propietarios incluso, teñen eso metido na cabeza, que teñen que pagar IVA, etcétera, etcétera. Sí, despois de facerlle claro, despois de facerlle unha consulta a Hacienda, de consultar con varios asesores ou bueno, xente que controla desto, se dedica a actividade privada, evidentemente é para nós, non é para que veña aquí ninguén a mañar o coche. Se é para nós, non se ten por que pagar o IVA. Claro,
diste, bueno, o IVA ao final, bueno, pero encareceche moito, cando falas de 200, 300, 400, o IVA encareceche moitísimo. E ao final non é para sacarlle proveito, pois se IVA queda no limbo. Entonces, bueno, importante sobre todo, nun contrato de alquiler dun baixo é a duración do contrato, por canto tempo se renova o prezo, é dicir, co IPC, ou podes non renovar, e sobre todo que aparezan sempre os dous titulares. Neste caso estamos Ismael máis eu. Entonces, nese sentido, se podedes confiar nun profesional, evidentemente moito mellor. Eu, por sorte, teño a miña muller que, bueno, despois de botarnos la bronca porque fixemos un contrato que non estaba ben, bueno, na casa do ferreiro coitelo de pau, pero, bueno, ao final, fixemos o contrato como se mandaba, así que, encarecidamente, contade coa axuda dun profesional que non vos vai cobrar unha cantidade moi grande de carto, e, sen embargo, pois pode aforrar moitos cartos no futuro. Sí, sobre todo se hai derramas ou temas comunitarios. Correcto. Nós, nese caso, estamos excluídos de todos ese tipo de gastos. Claro. Pero, bueno, é un tema a mirar no contrato porque, como esteas incluído ti dentro da derrama, hai unha gotera ou, non sei, unha reparación dun ascensor, vaiche tocar a ti a pagar a parte proporcional. Isto falamos sempre de alugueres, é dicir, non en venta. É dicir, se queredes comprar, pois, bueno, xa teredes que informarvos, pois, dun asesor ou incluso no voso banco. E, bueno, despois, claro, agora, isto védelo así máis ou menos, acondicionado, un poquinho, bueno, habitable. Sí, coas nosas estanterías, que despois poñeremos unha foto de como está, bueno, o suelo, que, bueno, que parece que tamén loce, pero isto cando chegamos non era así. De feito, vou vos poñer agora unhas fotiños de como estaba. Sí, isto, bueno, cando chegamos tiña o suelo cemento bravo, o portal tamén non cerraba moi ben, Sí. A instalación eléctrica non estaba feita, estaba todo vacío, non había luces, non había, bueno, había un cuadro de luces, pero non había bombilla, non había nada. E todo eso, pois, foise facendo pouco a pouco. Sobre todo o tema do suelo, tuvemos que rellenar moito, tuvemos que botarlle nós, incluso moita capa de cemento, tuvemos que pintar, que tamén vos poño agora fotos de como pintamos o suelo. Escollemos quizás unha pintura que non é a ideal para isto, pero, sen embargo, pois, a pintura ideal costaba unha cantidad de cartos, non sei, recordo que eran 200 euros. 200, 300 euros, era... Un poquinho menos, creo que eran 150. Sobre 150, un mes casi. Efectivamente, casi un mes. Entonces, pois, ao final decidímonos por unha pintura plástica pura e dura de fachada. De fachada, barata, 10 euros 15 litros. Efectivamente. Un pouco de tinte negro, ainda queda ali sobro. Se fai falta, non sei, levanta nunha esquina, podes tirar o caldeiro encima todo e xa está. Efectivamente. Fa unha capa aí de 3 centímetros de pintura e malo será. E a verdade, home, eu non sei que opinas ti, pero eu, pola miña parte, sí, aguanta bastante ben. queda moi ben. É dicir, Home, aquí nesta parte da entrada, Sí. que está un pouco máis machacada de andar entrando e salindo, pois, Sí. igual dentro dun mes já hai que dar outro golpiño, pero, pero bueno, polo que tal, non hai que... Bueno, e sobre todo unha parte moi importante, que son os suministros. É dicir, luz, auga, neste caso nós gas non temos. No, bueno, auga tampouco, realmente. Auga tampouco, claro. Non temos aquí en Ferrol, a auga é carísima. A Sí. auga para un baixo creo que andaban 60 euros cada 2 meses, Sí, ou sí, sí, 70. sí. Eso é unha locura, é dicir, a nos gustaría nos ter auga, pero non é factible. É dicir, por 60 euros ao mes, que traemos? Sí, vamos, se non sei. montamos un lavadero de coches, Claro. pero non é o caso. Por ser baixo, normalmente os concellos, isto prácticamente é xeralizado, teñen uns consumos mínimos moi grandes. É dicir, ti pagas 60 euros, consumas ou non, pero podes tirar auga con esos 60 euros a que che dea da gana. Para chegar a pagar máis dese mínimo. Entonces, nós neste caso, bueno, creo que estamos amañando bastante ben, temos unhas garrafas, bueno, para lavar as maus... Amañamos gracias a ti, que sempre por mí morremos de sede. Bueno, están as cervezas aí. As cervezas son importantes.
Pero bueno, eso, para lavar as maus, para unha cousa puntual, bueno, pois podes amañar con as garrafas e dicir, para lavar o coche tes unha gasolinera, non che fai falta, Sí. non che fai falta metelo no baixo. E depois tema luz, sí que é verdad que tuvemos que darlle alta. Mirade tamén, cando veades mirade os baixos, que esa parte este correcta, sobre todo a instalación, porque se non ten registro, hai un registro, xa non sei como se chama, A primeira instalación. A primeira instalación, sí. Se non está... contador, etcétera, cobran unha pasta. Exacto. Se non está feita, é un gasto moi importante de primeiras. Entonces, revisar sempre que esta, o sea, que o baixo que ides a alugar tivera polo menos un mes tivera a luz. Neste caso, pois, aquí estaba dada de baixa, pero... Este tuvera a luz, estaba dada de baixa, pero... De feito, xa non la deron de alta, nin siquiera tuveron que vir aquí, deron de forma telemática. Efectivamente. O contador digital e todo. O coste da alta son 66, me parece, 66 euros. Importante a capacidade. Sí, nos, por exemplo, contratamos 2,3. Sí, nos contratamos porque temos pensado montar un elevador na parte de atrás, é un elevador monofásico, xa consume bastante, xa anda consumindo sobre 3.000 e pico vatios. Que pasa? O contador digital ten un límite en 2,3, pero permíteche un uso bastante maior durante certos segundos. Entonces eso para o elevador xa Que é o arranque do motor eléctrico, sí. claro. E bueno, sobre todo que pagamos o primeiro mes, que pagamos 11 euros. Foi o que pagáramos. Que é? De luz. Pagáramos 11 euros, me sí, parece. pagamos moi pouquísimo, sí. O sea, pagamos nada. Sí, a luz ao mes é baratísima. Sobre todo importante poñer, se poñedes vos instalación, sobre todo lumínica, poñede tubo LED, non poñades halógeno porque consumen bastante máis. E queiras que non, tiras moito tempo con eles encendidos. Sí, con eles acesos. Sí, sobre todo neste baixo, que este ten... Se o ten. estudiante ten unha casa, hombre, a verdade que non é moi Non é moi luminoso, non. Home, vervese, pero non para traballar. Sí, pero non para traballar. Tens que ter luz. Feito, nós agora temos todo encendido. Sí, de feito hai unha intensiva por aí para cando traballas no... Bueno, cando non estás traballando xusto debaixo da luz e faiche falta. Sí, sí. Aquí para ler unha novela non é. Eso teño que ter claro. Pero bueno, vese bastante ben. Sí. E bueno, despois o tema económico, o tema gastos. Pois xa é o terceiro mes que afrontamos. E bueno, ademais do aluguer, que son, no noso caso, xa vos lo digo, mirade moito, porque no noso caso, este baixo salenos por 250 euros ao mes. Entonces, o primeiro que miráramos que eran 350, e non se movía. Que fora ali na calle aquela No, estreita. creo que eran menos, creo que eran 300. 300. 300, se ti querías baixar a 250, dixo, baixo a 280, pero Sí, pero non ao final quería- había que lle meter vado, Sí. había que pagarlo, tiñámoslo que pagar nós, Sí, que son 800 euros ao ano. sí. E xa dividíamoslo e xa non nos Xa compensaba. non daba. Despois, o tema tema eléctrico, xa o vimos, 11 euros, 12 euros. Se tedes moito gasto, subirá a 20 euros. Sí, moitas veces incluso compensa coller un baixo como este que non estaba moi ben acondicionado. Sí, E os donos tamén o saben. Sí. É dicir, os donos cando che alquilan o baixo, por moito que teña 150 anos, sabe que non está acondicionado. claro. Entonces, bueno, se sodes algo manitas coa electricidade, tal cual, compensa comprar 4 bombillas, un pouco cable, Sí. gastar, non sei, 100 ou 150 euros en suministros, Sí, porque e foi o facer que... unha instalación decente. Nós, de feito, temos cable, hasta lo atrás temos un cable bastante potente, po elevador, elevador, sí. para meterlle carga, para que non haxa ningún problema. E senón, bueno, chamado un electricista que, bueno, pedide presupostos, que, bueno, que eso non é moito carto. No. E bueno, e despois máis gastos, pois temos o tema do lixo. Si que é verdad que como nós somos os arrendados neste caso, e temos que facernos cargo dos gastos cotidianos, pois tamén nos cobran, aquí en Ferrol polo menos, cobran o lixo, e creo que son 14 euros cada 3 meses, unha cousa así. Non era moito, creo. Non era moito. E poucos máis gastos, o único que ides gastar moito, sobre todo, en acondicionar, o primeiro, que foi no que gastamos nos máis, Sí. e despois polo resto é un pouquiño rodado, a verdad, non ten moito máis gasto. Que pasou? No, estaba mirando. Bueno.
E nada, Sí, bueno, o importante sobre todo eso, nos Sí. foi un regalo dun amigo que lle fallaba o coche e fixamos aí unha reparación. dende aquí, Muiña, salúdame sempre, pítame nas curvas. Foi un regalo que nos fixo, a verdade que nos fai un servicio que ni Dios, Sí. va pasado. Sí, bueno, co coste das estanterías, Creo que foron 50 euros dúas, Sí, 100 euros as 4. 100 euros as 4. E dan un servicio acojonante. Valen cada cento. Ríndeno, pero vamos, sin dubidalo. É pouca cousa máis. Sobre todo, se tedes algunha dúbida ou podemos axudarvos en algo, podedes escribilo nos comentarios do vídeo, porque ao final, bueno, pois, somos pouquiños, aparte no que poidamos, se vos facilitamos un pouquiño todo o que é a entrada a esta animalada, porque ao final é unha animalada, é Un mundo jalponeril. Efectivamente, hostia, ter un jalpón, penso que é o sono de todos os queimados desta historias. Cando non tedes casas e baixos, claro. Sí, sobre todo nun pueblo ou nunha ciudad, porque Sí. nunha aldea calquera ten un payote. Eu teño un payote na casa de miña nai, pero... Claro. Pero non nunha é- ciudad, hostia, parece imposible, non? Sí. Pero ao final entre dous, pues, oye, tampouco Sí. non é un gasto enorme. No, a verdad que non. Comenzamos o recorrido. Bueno, as estanterías das que falamos antes. Sí, todas cheas de recambios de automóviles. Sí. Xa parece isto regueira, carallo. Sí, hai... Bueno, máis carregueiro, un desguazo. Tamén é verdad. Aí podes ver caixas, anticongelante, bueno, aquí hai un poquinho de todo. Sí, menos billete. Sí. Despois este é o set de grabación. Claro, aquí Ismael puxo unha mesa, o sea, puxo unha silla cojonuda e eu sentada nesta. Banda carallo. Vámelo. Hai que aproveitar, non era? Hai que ser o primeiro en coller ese yo. Está a plataforma. Vale, os mods estas, modificacións de... Bueno, isto é Sí. unha pasada, tío. Isto é unha pasada. O couso este do Lidl val cada euro que pagas por ela. Canto se valeu? 20 euros. 20, igual, carai, 20 foi caro. Despois puxemos as, claro, tanto isto é unha largadeira de electricidade, Sí, a este é de aire comprimido, é algo indispensable en calquer galpón, un compresor de aire, indispensable. Pois estas son as garrafas, bueno, que imos traendo pouco a pouco, claro, para ter un pouquiño de auga para lavar as maus e tal. Despois, Sí, hai o cuadro de luces que tuvemos que modificar un pouquiño. efectivamente, Puxamos un par de térmicos, o tubo corrugado ese negro que vedes. Todo Eso cae por aquí puxámoslle arriba. todo noso. Bueno, puxo o Bruno, eu vi, mira. todo tubo corrugado, xa dicíamos, non, podía quedar mellor, sí, pero bueno, tampouco pasa nada. Poder podía, pero bueno. Aquí ten unha das caixas de conexión que alimenta os tubos LED que vos comentábamos, puxemos 3. Se cadra 4, pois tampouco estaba tan mal. Vai lá. Pero bueno, despois xa vedes o suelo que vos dicíamos que, bueno, non está perfecto, pero, bueno, Sí, eso sí que é o mellor, que non levanta polvo ningún, Sí. topas todo o que che cae, é fácil de barrer. sí. Pois puxemos aquí, este sería outra caixa de conexión, e puxemos aquí o enchufe do que sería o elevador, De fuerza aí, 4.000 de fuerza, sí. Aparte ten que ser reforzado polo tema do consumo, O noso equipo informático aí na parede. sí, efectivamente, aquí É o que utilizamos para xogar ao LOL e todo isto. non te das conta do importante que é a informática nos coches hasta que che fai falta. E pois bueno, aquí temos a nosa mesa, que xa vai mellorando pouco a pouco, e sobre todo, pois esos 4 enchufes, esa, bueno, a luz, máis todo o corrugado que viades antes. Esa parte está ainda sen asegurar, pero bueno, pouco a pouco que imos a modo, verdad? Así que nada, calquera cousa que teñades por aí, estaremos encantados de axudarvos. E nada, un saludo e aproveito a ocasión para felicitar o ano. Pois venga. Veña, saludo. Chao, chao. Chao, chao.